muralla era o símbolo da cidade. Señalaba o espacio onde gobernaba o concello e o arcebispado. Tamén señalaba o espacio fiscal. As portas abríanse para vender a mercancías, cobraban os impostos para vender as mercancías e cerrábanse de noite para evitar que os ladróns entraran. Tamén cando había epidemias, para evitar os contagios. Fora da muralla celebrábanse as actividades máis peligrosas, como eran as cortoderías, onde había tamén hospitales, prostíbulos. Os hospitales, veamos o de San Lázaro, por exemplo, e despois tamén os fornos tamén se consideraban actividades peligrosas. Por iso foron desviados a Sar e a Ponte Pedriña.